Moitas grazas. Vamos a copiarle ao alcalde Alfredo a saludo a todas as autoridades, polo tanto, vamos abreviando. En todo caso, si queremos, ben querida Teresa, saludarte. Amigos e amigas, todos desta festa e do bo viño de Valdeorras. Cando escoito falar dos viños de Valdeorras, de premios internacionais, de recoñecementos técnicos, a verdade é que me sinto tremendamente orgulloso, como galego e como responsable público. Moitos éxitos que vendimia a vendimia, colleitados os produtores e as produtoras desta terra. Logros todos eles con mérito engadido de pertencer a un sector moi competitivo cada vez máis. Un sector cada vez máis internacionalizado e que son froito dun compromiso activo co produto, pero tamén dun compromiso cos consumidores. Todos estes traballos fornecen unha afirmación que hoxe creo que compartimos todas. Valdeorras hoxe é sinónimo de viños de calidade. Nesta ecuación quero significar o traballo do Consello Regulador pola consolidación ao longo dos anos dunha estrategia clara e, como estamos a ver, moi exitosa. Apostar pola calidade e apostar polo esmero. Un camiño no que contades co apoio das institucións públicas, como amosamos hoxe coa nosa participación man a man neste acto e de todas as administracións. Así se deben facer as cousas, todos xuntos, tirando unha para crear riqueza e construir un futuro nesta comarca. Esta feira é o mellor escaparate de todo o factor humano que está detrás dos viños de Valdeorras, dos homes e das mulleres que fixeron da súa paixón e amor pola terra unha profesión, pero tamén un distintivo de calidade de Galicia. Quero, dende este atril, asumir unha responsabilidade, a de difundir a tradición dos viños da terra, que tanto aprecio e que ben sabe, como ben sabe, o seu alcalde. Estou absolutamente seguro de que cada visitante desta feira e cada veciño e cada veciña desta comarca, sexan consumidores directos ou non, compartiredes comigo esta responsabilidade. Levar a Valdeorras e pedir un viño de Valdeorras ali donde vayamos. Non esquezamos que o viño é máis que un produto, é parte do noso acervo, da nosa intrahistoria, do que fomos e, sobre todo, do que queremos ser. Como ben dixen, eu son embaixador activo deste viño e desta terra, e non se me ocorre mellor maneira de pasar esta xornada que visitar todas as casetas, compartir unha copa de viño e renovar o convencemento que xa teño de que estamos ante un auténtico manxar de deuses. E a todos vós, invítovos a facer exactamente o mismo, que, por certo, xa son horas. Por lo tanto, moitas grazas e a disfrutar da festa.